A 8ª edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro xa está en marcha. Trátase dun certame xa consolidado no panorama cultural galego e a obra gañadora será publicada e dotada de 3.000 euros. Un ano máis, o Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro chega á súa 8ª edición na Pobra do Caramiñal. O certame, que busca promover a lingua galega e dar visibilidade aos novos autores e autoras, conta coa colaboración do Concello, a Asociación Cultural Barbantia e a Editorial Galaxia. É a 8ª edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro e, bueno, estou aquí xunto coa presidenta da Asociación Barbantia, que é Chus Blanco, e tamén co director de edicións da Editorial Galaxia, Marcos Calveiro. Non os tres, somos representantes dunhas entidades que é fruto, este premio é fruto desa cooperación, non? Do Concello, da Asociación Cultural Barbantia e tamén da Editorial Galaxia. Pois conseguimos que xa vayamos pola 8ª edición, entonces eu creo que xa podemos falar de un premio consolidado totalmente na axenda cultural de Galicia. A concelleira de Cultura, xunto á presidenta da Asociación Cultural Barbantia, Chus Blanco, e o director de edicións da Editorial Galaxia, Marcos Calveiro, destacaron a importancia de seguir apoiando a creación literaria en galego, especialmente para a rapazada de entre 8 e 12 anos. É un premio consolidado e moi importante, son 3.000 euros e a publicación, por suposto, a edición da obra premiada pola Editorial Galaxia. Así que, ánimo a enviar esas obras á 8ª edición do Premio Carlos Mosteiro de Literatura Infantil. Este ano, ademais do prestixio do certame, o premio conta cunha dotación económica de 3.000 euros e a publicación da obra gañadora. O certame tamén rinde homenaxe ao escritor Carlos Mosteiro, veciño da Pobra e mestre que adicou a súa vida á educación e á cultura na súa comunidade. E tal e como explicou Calveiro, o premio xa se afianzou como unha referencia na literatura galega a través de autores como Óscar Reboiras ou María Canosa. É unha homenaxe a Carlos Mosteiro, un autor do Barbanza, animar a participación porque penso xa que os títulos e autores destes 8 anos pois son unha referencia. Óscar Reboiras, José Luis Baños de Cos, María Canosa, son autores xa consolidados no campo da literatura infantil e juvenil. Esperemos que o que gañe a gañadora ou o gañador deste ano pois tamén se consolide. E ten de especial tamén eso, que é un premio para a rapazada, para os novos lectores, que é algo tan importante que precisamos nestes momentos dada a situación da nosa lingua. Os interesados en participar xa poden consultar as bases do concurso nas páxinas web do Concello, Barbantia e Editorial Galaxia. A convocatoria estará aberta ata o 1 de novembro. Dende a organización animan a todos os autores e autoras a presentar as súas obras.